Pois creo que desde que empecei a escribir ou a publicar libros ata agora, non cambiou nada no esencial, pero porque para min tampouco hai como unha sensación de que o feito de empezar a publicar libros fose un cambio bestial para alguén que escribe, non? Eu era unha nena que escribía, poemas, diarios, todo tipo de cousas, logo seguín facendo na adolescencia, logo tiven a oportunidade de publicar, pois, unhas primeiras coleccións de libros de poemas. Despois empecei a escribir novelas e os meus libros nun momento dado tiveron, bueno, pois sorte e fun podendo, pois, dedicarme cada vez máis a isto, pero hai como unha continuidade total. Non sinto que escriba desde un lugar como moi distinto, no que ten que ver como coa propia escritura. Eu creo que sempre escribín ou sempre intentei escribir como cousas moi diferentes, porque a mí me gusta moito escribir. E algo que sempre explico así, porque é bastante certo, e porque non me sinto moi identificada con esa idea da escritura como un proceso tortuoso, un pouco como esta retórica do xenio solitario, aislado, sufrindo coa escritura, non? Para min a escritura é algo moi gozoso, é o que máis me gusta facer. Entón sempre escribín, nunca descartei probar outras cousas. Empecé escribindo poesía, e relatos tamén, porque en Galicia a escena da poesía é unha escena moi viva, moi interesante, incluso eu creo que é unha das máis interesantes, digamos, do estado en España. Hai un montón de poetas galegas que obtiveron, pois, o Premio Nacional de Literatura en Poesía, e varios que obtiveron o Premio Nacional de Poesía Xoven, que é un premio para escritores en calquera das linguas de España. Por tanto, era como moi natural ter interese ou curiosidade por empezar a escribir poesía. Pero despois, enseguida, como que a novela é o que máis me interesa. Creo que permite como unha continuidade con un proxecto literario que é moi absorbente, pero tamén se aporta moito e sempre digo tamén que para min escribir novelas é unha das cousas como boas que se poden facer nesta vida, non? Como cantar no coche ou ir á praia con amigas ou viaxar. Escribir unha novela, pois, é unha cousa así que, bueno, que moi recomendada. Entón, creo que o lugar onde, digamos, me sinto máis cómoda e onde ao final, pois, teñen cabida todas as outras cousas que poderían ser un poema, pero acaban cabendo nunha novela ou nese tipo de libros de novelas que eu fago, non? Pode ser que fose unha entrevista na que falaba de como en determinados momentos de escritura, aínda que soa un pouco místico e estou como moi afastada disto, pero para min como que hai un momento no que isto é verdade, no que a escritura dun libro é tan absorbente que ocupa como un lugar máis amplio que o propio libro, non? Entonces, recordo nesa viaxe a Nova York, que era como unha viaxe moi particular porque, bueno, por unha historia moito máis larga, pero era unha viaxe que fixen en parella e a miña parella estivera outra vez máis en Nova York, non? Entón, esa vez que el estivera en Nova York, por casualidade total, el é periodista, coincidiu o 11S aí. Entón, el viaxou ata aí, sucedeu o 11S, foi como impresionante, entón, claro, el volveu a Nova York despois de experimentar iso, entonces era como a Nova York como cidade superrelatada e Nova York a que el tiña asociado unha experiencia bastante insólita, non? Entón, o meu contacto coa cidade estaba moi marcado polo relato de quen me acompañaba e por todos os relatos de Nova York, do cine, das películas, dos libros e demais, non? Unha vez alí, por suposto, pois construes como a túa propia historia da viaxe e tal, pero sí que foi como unha das primeiras veces nas que me dei conta de que propiciaba determinadas experiencias, porque me interesaba a metáfora desa experiencia, non? Por exemplo, unha visita a Coney Island en inverno, con neve,
Bueno, é metafóricamente estimulante, non? Era como, bueno, creo que podo facer un turismo da poesía ou algo así, aínda que soe un pouco loco, sí que son como cousas que sí que me pasan a veces, non? Que hai como experiencias que me interesan porque penso que, poden relacionarse de alguma maneira coa miña escritura ou alimentar, non? Algo que me interesa máis alá desa experiencia, non? Bueno, non ten tampouco nada de malo. E outra cousa que me pasa é que, bueno, creo que nos pasa a todos, ¿no? Que sempre, recordas as cousas en función dos periplos académicos que estabas recorrendo nese momento, o sea, pois estabas no instituto, na universidade e tal, e a partir de certo momento me empezoume a pasar coas novelas. O sea, eu teño como momentos asociados a novelas, o sea, pois, determinadas vacacións que son as vacacións que fomos a tal sitio de cando eu estaba escribindo este libro, ¿no? E me dei conta tamén nese sentido de como a literatura, me estaba ordenando un pouco a vida, porque son como proxectos longos e transversais a todo o que vives, ao longo dese tempo, que son cosas que sonan un pouco extrañas, pero que creo que calquera persoa que escriba novelas poderá máis ou menos identificar. Raíz da fenda é o meu último poemario, pero é un poemario de 2013. En galego temos dúas palabras para dicir último. Temos a palabra último que é o máis recente, non? O máis recente, o sea, o último libro dun escritor, e temos a palabra derradeiro para dicir último dunha serie onde xa non vai haber máis. É dicir, un escritor morto pode ter un derradeiro libro que é ese libro que termina a serie. Entón, eu non sei se este vai a ser o meu último libro de poemas ou o meu derradeiro libro de poemas, porque non volvín a escribir poesía, pero sí que foi un libro como importante para min, no seu momento, pola recepción que tivo, seguramente tamén, e porque foi un libro así como escrito ao longo de bastante tempo e con bastante calma, hoxe xa non me sinto como moi identificada con el, como pasa normalmente cando te relacionas como cos teus libros de hai moito tempo cando eres nova, non? Síntome como agora como máis próxima a libros que a mellor teñen 5 anos e vexo que hai como algo máis próximo, non? E que ao principio todo cambia máis rápido. Non o sei, o sea, os temas do libro teñen que ver tamén con moitos temas que tratei despois, co tema das perdas, co tema das amigas, co tema da propia literatura, non? Que aparece como en moitas cousas que escribo, pero bueno, de alguma maneira como que en ese libro están moi en crudo, non? Aínda era un pouco como unha tentativa de chegar a todo, non? Que agora como vexo como un pouco afastada de min, non? O sea, vexo como un libro como moi explicado, non? E demais, pero me produce así como tamén, bueno, como ternura, non? Creo que os libros sempre son como resultado de un tempo, de un momento, non? E nese tempo, en ese momento, sí que foi un libro importante. A Ferida Imaxinaria é unha novela, é a miña última novela, unha novela moi rara, é unha novela que está como concebida casi como un libro de poemas, no que se van sucedendo ou desenvolvendo diferentes motivos e temas que se repiten de diferentes formas, non? Configurando como historias de distintos personaxes e demais. Está como moi presente pois a idea do doble, a idea da relación cos animais, a idea da constelación e demais, non? E aí non sabía isto cando escribía, o sea, era como unha intuición da que me dei conta como pasada a metade da escritura. Todos os personaxes teñen unha relación como moi rara coa tecnoloxía e con un tipo de tecnoloxía polo que case desde min podo sentir certa nostalxia, é dicir, os foros de internet, o Messenger, ese internet que se encendía e se apagaba e que dependía dun módem, no? Que fai un ruído e demais, ese internet que un podía deixar a un lado, non? Sí que me decatei como de que a miña xeración, máis ou menos,
experimentou como durante unha certa etapa da infancia un mundo totalmente analóxico, o sea, na miña casa o primeiro ordenador chegou cando teña 11 anos ou así, ou un pouco menos, pero por aí, quero dicir que aínda tiven unha infancia larga na que na miña casa non había nin móviles, nin internet, nin nada, solo televisión, e logo demos o salto ao mundo dixital que é totalmente insustituíble, non? Sí que creo que no libro hai como unha visión dese primeiro internet como que non condena ese primeiro internet. Porque eu sempre pensei tamén, quero dicir, internet en un momento dado foi unha vía de acceso a outra xente e a coñecemento e a un montón de cousas, non? Que solo é despreciable para quen ten ese acceso garantido noutros espacios da túa vida. Quero dicir, se ti vives nunha gran cidade, seguramente teñas acceso a ver moito cine, a ver moitas bibliotecas, tal, entón como que sempre podes permitirte máis demonizar o que significa internet, pero se vives nun sitio realmente pequeno, esa fonte de acceso é inestimable, o sea, é, bueno, realmente interesante e te conecta con todo o demais, non? Entón, eu teño como, non quero como dar un titular así, pero son unha gran fan de internet, realmente. Sí que creo que as tecnoloxías teñen o seu lugar, quero dicir, e se poden apartar, e un pode apartar un móvil e coller un libro, ou pode apartar un móvil e saír ao xardín, ou ir á praia, ou falar cos demais, pero quero dicir, para eso non hai que ter carencia de móvil, basta con ter como, pois coller e apartalo en un momento dado, non? Pero en ese libro sí que hai como eso, bueno, esa relación que teñen, non, das súas relacións virtuais que eles extenden ás súas relacións analóxicas, entón se comportan un pouco no mundo analóxico, un pouco como se comportarían en eses rexistros, e hai dobles identidades e demais, o sea que, bueno, ten aí como esa parte o libro. Os seres queridos e as miñas 2 novelas anteriores son como un ciclo de novelas, non sei, que teñen unha historia como un pouco máis longa que como un momento, bueno, vou a resumir un pouco, como veñen dun momento no que me dei conta de que medrara lendo un canon literario totalmente masculino, xa como hai moito tempo disto, xa como máis de 15 anos disto, e empecei a ler como un montón de autoras, non? Nun momento dado decidín como dunha forma moi deliberada que me apetecía escribir un tipo de libro máis confesional, máis en primeira persona, que abordase unha serie de, bueno, de momentos ou de cuestións que tiñan que ver coa experiencia, non, de algunha maneira. E foi como moi deliberado porque eu viña de escribir como unha novela anterior xa, o sea, non foron os meus primeiros libros, pero sí que me parecía que era interesante abordar dende a literatura un rexistro literario habitualmente considerado subliterario, que ten moito que ver con, bueno, con que as escrituras típicamente femininas, non, como todo o que é confesional ou todo o que é diarístico, teñen como ese peso encima, non? Entonces aí que fun a lanzarme a iso. E Os seres queridos é como a terceira novela deste pequeno ciclo. É unha novela que fala non tanto da maternidade, que obviamente fala da maternidade, pero de alguma maneira fala como de como a relectura de determinados vínculos que son transformadores, o sea, de como determinados vínculos que son moi transformadores condicionan a lectura que facemos de todos os nosos outros vínculos, non? Como esa conta a historia dunha muller que ten un fillo de 5 anos e se queda de novo embarazada e decide abortar. Entón vai facendo como un espello, non, entre esa experiencia do aborto decidido contra a primeira experiencia da maternidade e como se relaciona, digamos, con todo o seu núcleo
de relacións, non? De, pois, como empeza, pois, a entender como son as mulleres da súa familia en relación a esas maternidades, etc., non? Logo ten así un final como un pouco almodovariano, un pouco así como de fuxida cara adiante, non? Bueno, normalmente é algo que me resulta grato de facer, e creo que fala como dunha maneira tamén universal, non? De cales son os nosos vínculos afectivos, o sea, de que son os seres queridos, non? Para nós. O que pasa é que tamén como creo que hai determinadas temáticas que enseguida teñen esa etiquetaxe de nicho, non? Quero dicir, hai como unha idea aínda moi dominante, moi dominante, de que un libro que fala de maternidades é un libro dirixido a mulleres e en concreto a mulleres que son nais, non? Como si non sei, como se as únicas persoas que poden ver unha película sobre un conflicto bélico son soldados, o sea, é como unha cousa un pouco absurda, porque son experiencias bastante universais, son experiencias que están moi presentes, quero dicir, coñecemos todos a xente que ten fillos e todos somos fillos de alguén, polo tanto, se pode falar desde aí da condición humana en xeral, pero aínda son como experiencias moi ligadas a dialogar consigo mesmas, non? É moi normal que unha escritora que escribiu un libro onde hai unha nai dialogue con outras escritoras que tamén escribiron libros onde hai unha nai, mentres que un libro sobre unha viaxe pode dialogar con libros que falan de maneira máis amplia como da soidade, dos vínculos, da nosa relación coa cidade ou cos espacios e demais, non? E bueno, aí estamos, a ver como a ver se vai cambiando, non, pouco a pouco esta maneira de, bueno, de encasillar cada lectura, non? No xardín de atrás había un arbusto de hortensia onde unha vez meu pai matou unha víbora común que apareceu quieta no camiño de cemento que rodeaba a casa. Aquel día eu enfadárame porque a tarde anterior deixara xunto á escaleira de fora un boneco co que adoitaba xogar ás mamás e cando fun buscalo pola mañá xa non estaba. En rigor era o único boneco que tiña e non me divertía en exceso xogar ás mamás. Bañara na fonte e despois puxera ao sol para que lle secase o pelo. Con pouca convicción, chorei pola desaparición do boneco e referime a el como o meu bebé. A avoa María levoume daquela á vila coa promesa de mercarme outro boneco e cando cheguei alí escollín un cesto branco e un timbre para poñer na miña bicicleta. Así que non cheguei a ver a víbora. Contoumo todo miña irmá, pola noite, as dúas deitadas nas liteiras, ela na cama de abaixo e unha de arriba, sen vernos as caras, igual que cando converso con Mónica por teléfono. Sentíamos de lonxe os ruidos dos adultos ceando no andar de abaixo. Deume todo tipo de detalles poderosos. Contoume que a víbora estaba preñada e que as serpes pequenas lle saían do corpo por un burato. Eu díxenlle que era imposible porque as serpes son animais ovíparos, pero xuroume que era verdade. E érao, as víboras comúns paren as súas crías. Explicoume que parecían dedos de xelatina atravesados por fíos sanguinolentos. Imaxineinos como unha man viscosa, non como un feixe de cousas, senón como unha única cousa cuxas partes se continúan unhas ás outras. Igual que nesa imaxe da serpe que morde a súa cola e representa algo que nunca acaba. A víbora saíra desde debaixo do arbusto de hortensia e eu non volvín a chegarme a ningún e creo que aínda me dan medo esas flores. É sempre moi difícil dicir cal é o estado de saúde dunha lingua, non? Porque eu teño a sensación, e tívena como chegar aquí tamén, de que hai como hai un contexto que é o contexto de Galicia, onde estamos permanentemente, digamos, observando de maneira dolorosa, non, moitas cousas que ocurren, pero realmente o galego é unha lingua que se comparas con outras linguas minoritarias do mundo, claro, non é a mesma situación, porque estamos falando dunha lingua oficial, dunha lingua que está na escola, dunha lingua que aínda é moi falada, etcétera, non? O que pasa é que eu creo que hai moitos conflictos que atravesan de maneira transversal, valga a redundancia,
o estado de saúde dunha lingua, porque ten que ver con cuestións de clase, con cuestións relativas ao capitalismo e á globalización, con cuestións relativas a, bueno, pois o signo político de cada goberno ou a súa comprensión do que debe de ser un idioma para un pobo, etcétera. Quero dicir que non é incluso hai cuestións de xénero que poden afectar, non, a como aos contextos nos que se fala un idioma, non? Quero dicir, é moi complicado dicir cal é o estado de saúde do galego. Pois tampouco son sociolingüista, que isto é unha cousa que cargamos moito como os escritores en galego ou en catalán ou calquera lingua sin estado de alguma maneira, non? Quero dicir, eu fago literatura, non teño receitas. Desde o meu punto de vista, que é como moi persoal, hai varias cousas que están como afectando a todo isto. Unha delas, fundamental para min, é unha cuestión de relato. Unha cuestión de aceptar, digamos, un relato sobre o que é o conflito lingüístico dos países onde conviven dous idiomas e onde hai diglosia, etc, etc. O feito de que en Galicia existan dúas linguas non significa que a coexistencia sexa pacífica, sexa equilibrada. De feito, hai moi poucos países ou moi poucos lugares onde existan dúas linguas que convivan harmoniosamente sin ningún tipo de problema e de maneira natural e demais. Que pasa? Si é certo que en Galicia hai moitísimos falantes de castelán que senten o castelán como a súa lingua, pero iso non quere dicir que sexa unha lingua propia de Galicia. Eu digo isto como sin ningún tipo de desprecio polo castelán en absoluto, pero é que quero dicir, a lingua propia de Galicia é o galego, e o proceso polo que o castelán chega a Galicia e empeza un proceso de sustitución acelerada e demais, non é un fenómeno meteorolóxico, é un conflicto que ten unha raíz histórica, política, moi dolorosa para moita xente. Ningún pobo ten unha predisposición natural a abandonar a súa lingua, non? Cando unha persoa galegofalante deixa de falarlle os seus fillos en galego e empeza a falarlles os seus fillos en castelán, é porque quere que eses fillos dominen unha lingua de progreso e dominen unha lingua de futuro. E esos son procesos moi dolorosos e son procesos complicados. Entonces, esta idea de que tan galego, no? Tan galega é o galego como o castelán, bueno, non é así, o sea, quero dicir, e non se chega naturalmente aí, non? Eu creo que esta cuestión do relato sí que habería que desmontalo, ou este relato que ten que ver coa idea de que en Galicia hai unha convivencia cordial entre linguas, non? Hai pouco, por exemplo, o conselleiro de Cultura, precisamente o Día Europeo das Linguas, me parece, non? Publicou como un tuit que poñía: en Galicia temos dúas linguas e convivimos con cordialidade porque non usamos a nosa lingua como muro, non? E claro, eu dicía: ostras, o sea, que na propia fórmula, no, hai un subtexto moi perigoso, no, que en Galicia non usamos a nosa lingua como muro, e como en plan, bueno, e o do castelán non dis nada, porque o castelán nunca é un muro para ninguén, no? O sea, hai un implícito, é unha cuestión un pouco, non? Eu non imagino a ningún estadounidense dicindo en Estados Unidos conviven harmoniosamente o castelán e o inglés porque non usamos o inglés como muro. Quero dicir, o sea, é unha cousa un pouco estrambótica, non? E creo que habería que disputar esta batalla ou este relato, porque o problema é que cando desde a política se di que queremos facer algo polo galego ou queremos que o galego, estamos orgullosos do galego e tal, pois hai que habería que concretar que se está dicindo, non? Que queres que se conserve como lingua de museo, queres que siga que chegue a ser unha lingua simbólica ou unha lingua para cantar o himno de Galicia, ou queres facer unha política lingüística eficaz destinada a que os falantes de galego crezcan, non? Non sei, o sea, creo que a cuestión está por aí, por un nivel máis elevado de franqueza e por unha política lingüística como máis honesta con os obxectivos declarados, non? Para min é relativamente novo de facer edición, empecé a facer edición no 2021, montamos un pequeno selo editorial entre dous, Rodolfo e Priscila, que é como un selo editorial que combina de alguma maneira a traducción de literatura estranxeira ao galego e publicación de autores galegos directamente, non? Perseguimos cousas moi diferentes e
máis ou menos conciliables. O lema da editorial naceu como editora indecisa, porque era como a idea de ir vendo o que queríamos facer mentres camiñábamos, non? Hoxe en día temos como unha liña de publicación que pretende traer o galego como libros que están na conversa sobre literatura en todas partes, traelos ao galego, algo que en Galicia é moi escaso, en Cataluña é moi frecuente, en Cataluña é normal que Sally Rooney, por exemplo, se publique en catalán, non? En Galicia hai un libro de Sally Rooney que saíu pois 4 anos despois, non? Porque as condicións son como moi complicadas, o mercado é moi pequeno, non hai unha liña pública de axudas eficaces, de feito, hai unha liña de axudas como moi difícil de entender. E demais. Entón, nesa liña publicamos, por exemplo, pequenas cousas como estas de Claire Keegan, que é unha novela, pois, unha autora irlandesa fantástica, o último premio Booker, máis ou menos o tempo que Anagrama, por exemplo, non? Como 3 semanas despois. Entón, isto para nós é como bastante importante, non? Que poder publicar algúns libros que nos gustan moito en unha edición asequible, pero tamén bonita e ben traducido, unha traducción eh, rigurosa e literariamente, no, de calidade, para que ese lector galego poida escoller sumarse a unha conversación que trascende a lingua galega, non? Que se está producindo pois, en todas as partes, non? E a través da súa lingua. Logo tamén traducimos algúns libros que nunca se traduciran ao galego e que consideramos que eran clásicos de algunha forma, non? Clásicos contemporáneos que poden suscitar unha lectura actual. Traducimos Bonjour Tristesse de François Sagan, que nunca se traducira ao galego, e vamos a publicar agora A Praza do Diamante de Mercè Rodoreda, que se traducira ao galego, pero leva como 15 anos descatalogado. E tamén pensamos que é unha voz moi interesante, como unha voz que pode, de alguma maneira, dicirlle algo a unha lectora de hoxe. Leva un prólogo dunha escritora que tamén é libreira, unha escritora galega libreira fantástico. Queremos como reiniciar unha conversación arredor deses títulos que pensamos que sempre deberían estar dispoñibles, non? E logo tamén publicamos autores galegos, diversos, non? Porque en xeral, pois, os autores galegos, digamos, máis importantes, obviamente, pois, teñen as súas casas editoriais xa, non? Entón, fixeron un percorrido como autora e que estaba nun momento no que para min era posible abrir espacios para outras persoas, non? En unha literatura pequena, pequena en tamaño, sempre é interesante, digamos, que se ti podes abras espacios para xente que pensas que debería escribir, non? Porque así como se fai máis ancha unha literatura. E foi sempre como a miña maneira de entender todo isto e así cheguei como edición. É un proceso como moi caseiro, temos un almacén en casa, pero bueno, tamén bonito nese sentido, non? Facemos o que podemos, porque evidentemente non temos tampouco os medios, etc, etc, pero bueno, creo que o que facemos o facemos ben e o facemos como dignamente, así que é interesante. A min como autora, eu sempre, o sea, eu escribo para os lectores, digamos, da miña lingua, non penso noutros lectores, a verdad, aínda que a veces sí que se cruza esa sensación, no, decir como, pero non me gusta en especial. Pensar que se pode cruzar a sensación de como se pode recibir un texto fora de Galicia, non? E estou pensando como en España en concreto. Nunca o pensei así, o sea, creo que é problemático, non? Creo que é problemático escribir en galego dentro da literatura galega pensando en explicar Galicia a alguén de Murcia, non? Ou pensando en que será máis doadamente traducible ou que espera un determinado tipo de editor. Despois si creo, porque a mí me interesa como lectora, despois si creo que iso pode interesar a lectores de outras linguas, igual que a mí me interesan outras literaturas, non? Por exemplo, vai saír un libro meu en portugués dentro de pouco e é como un editorial super guai, non? Como unha xente que tiña unha revista literaria que me gustaba moito, e que me parece un proxecto editorial moi chulo, non? Entón, como me identifico con ese pequeno proxecto editorial, probablemente me faga unha ilusión como, aínda que
me faga máis ilusión iso que igual outros libros que van saír en sellos moito máis grandes, non? Que me fai moitísima ilusión tamén e moitas veces son, quero dicir, unha cousa é o sello e outra cousa é a persoa, digamos, coa que ti, pois o teu editor ou editora, que é unha persoa normal e que é unha que son, quero dicir que non, digamos, eu non penso como na miña relación con un sello, sino na miña relación coa persoa coa que vas a publicar ese libro, pero aínda así sempre creo que o que me interesa máis que as linguas ou os sellos ou tal son os proxectos. A idea de ser publicada como por un proxecto editorial co que me identifico, non sei, non? Por exemplo, me fixo moitísima ilusión cando me traduciron o catalán, porque a editorial que traduciu Os seres queridos e A ferida imaxinaria o catalán, que se chama Las horas, é a editorial que publicou a Rachel Kask, a Fler Jaegui, quero dicir, moitos libros que a mí me formaran como lectora, non? Entón iso me fai moitísima máis ilusión, porque me sinto como nun lugar no que me gusta estar, non? E no que me sinto como un diálogo que me dice algo a min como lectora. Eu creo que todas as iniciativas que teñen que ver coa diversidade en xeral, pero coa diversidade lingüística en particular, que son iniciativas que comparto e coas que sintonizo, non? Creo que é moi bonito como esta idea de convivencia entre xente de distintas linguas, de distintas realidades lingüísticas, non? Sacas como unha sensación como de aprendizaxe, sí, pero tamén como de vivencia, non? De contacto con esas realidades lingüísticas, non? Que creo que, bueno, que é como moi enriquecedor tamén, non? O sea, volves así coa cabeza estimulada, non? Bueno, estou contenta así como de estar aquí e de estar estes días así como aprendendo deste contexto no medio da montaña. Sen saber